vou a un bar tomar unha Coca-Cola. Non se pode dicir marcas, unha cola. Vou a un bar tomar unha cola. Que a cabeza non para. Vou comprar o periódico. Que a cabeza non para. Vou comprar unhas aspirinas. E claro, dime a farmacéutica. Claro, a cabeza non para. Claro. Mirade como é a frase da cabeza non para, que hai xente casi tan importante como a min, humoristas catalás moi conocidos, humoristas catalás que estou falando, que dicen a frase a cabeza non para. Mira aí. Exactamente. A cabeza non para. A cabeza non para. A cabeza non para. A cabeza non para. Eso é un pouco máis duquesa de Alba, non? Es que yo no puedo gritar mucho. A cabeza non para. O a cabeza non le para. Hagan algo, por favor. Andreu Buenafuente facendo de eufemio dicindo a cabeza non para. De todas maneiras, teño que confesar unha cousa. A frase a cabeza non para non é miña. Que ensayaditos los tengo, eh? Non, amigo, non, sei que é unha decepción para toda a xente que me segue, sobre todo do Bierzo, pero non é miña a frase, non? Esta frase é exactamente do século XIX. No século XIX eran moi amigos de cortarlle a cabeza a xente. Había ese vicio, como que hai agora o vicio do pulpo á grella. Que é unha payasada, porque o pulpo é a feira de toda a vida. Pero bueno, cada un que fai o que queira. A frase da cabeza non para ocorreuselle ao verdugo que lle cortou a cabeza ao que lle cortou a cabeza. Sí. O que lle cortou a cabeza a María Antonieta. Baixou a guillotina e fixo ¡fum! E dixo el: "Colle de máis que a cabeza non para." Para comprobar e para demostrar a eficacia de que a frase a cabeza non para está funcionando, vamos a facer un experimento aquí en Land Rover. Vou chamar a unha casa, a un domicilio particular, a voleo, ao show, completamente a la venga. Marcamos 6 números de un móvil, un teléfono fixo, da igual, de Galicia, e vamos a chamar a unha persoa que está ahora mismo, calquera de vostedes que está vendo o programa nas súas casas. E eu voulle preguntar, cal é a frase televisiva que está arrasando agora mesmo en Galicia? E vostede teme que contestar, a cabeza non para. Vamos a probar a ver si realmente a frase funciona, sucederá eso. Si non, pois non. Vamos a chamar un número ao azar, compañeros. Marcamos un número de 9 dígitos aí a Galicia, que é Sancha, e aí está sonando. Sí. Hola, boas noites. Boas noites. Moi boas noites. Chámolle do programa Land Rover. Ah, hola. Está llovendo? Sí, estou llovendo, sí. Sí. Esto xa rompe completamente as habladurías que hai pola rúa de que este programa non é en directo. O sea, se alguén... Eu creo que aquí queda completamente demostrado que isto é en directo. Eu chamei e un señor desde a súa casa que está vendo o programa agora, non? Sí. Bueno, está me vendo a min, de que vou vestido eu? Sí, estou no vendo, sí. De que vou vestido eu? Pois de Guardia Civil de Tráfico. Aquí non hai trampa nin cartós, amigos, aí está. De Guardia Civil de Tráfico. Aquí non hai trampa. Non, porque había comentarios de xente que dicía, non, eso é gravado, aquí está se demostrando. Bueno, amigo, de que concello é vostede? Pois eu son de Abegondo. Abegondo, moi pretiño, está moi pretiño de nós, vostede. Moi cerquilla de aquí onde gravamos nosotros, non? Mire, vou facer unha pregunta. Estuvo vendo o programa hasta ahora, non? Sí. Non estuvo cambiando? No, para nada. No. Quizá non tiña posibilidad de cambiar. Voy a facer unha pregunta, compañero, que se chamaba vostede... Marcos. Marcos. Sí. Cal é a frase televisiva
que está arrasando en toda Galiza. A cabeza non para. A cabeza non para. Gracias. Marcos. ¿Sigues ahí, Marcos? Sí, sí, estou aquí, sí. Invítote desde este momento xa, cando queires, a vir a ver o programa aquí, en directo. Moitas gracias.